Daquela, coa vosa colaboración, naturalmente, imos entrar en materia trazando unhas liñas mestras arredor ou sobre, como antes xa vos lo definín, a personalidade galega, o polígrafo de máis completa obra de todo o século XX. Entón, ímonos valer, como vos digo, deste decálogo posível, así o titulei, da obra monumental de Ricardo Carballo Calero, que ocupa, como vedes, o século XX, é realmente expresivo histórica e culturalmente deste século, e imos iniciar este percurso, por tanto, pola explicación da primeira do primeiro ponto, da primeira epígrafe deste guión, onde, como vedes, apuntamos que se trata da personalidade que mellor representou a continuidade do traballo nacional restaurador da xeración do 16 e da xeración do Seminario de Estudos Galegos. Imos, entón, explicar, en primeiro lugar, estas dúas nomenclaturas. Estamos máis afeitos ao uso do rótulo xeración nós, cando pensamos en escritores, artistas, políticos do segundo renacemento da cultura galega e do nacionalismo galego de preguerra, como Castelao, como Vicente Risco, como Otero Pedrallo, como Cuevillas, e todos aqueles vinculados a unha revista que foi e que representou un produto cultural de enorme importancia naquela altura. En 1920, efectivamente, fundan en Ourense a revista que leva o nome de Nós, xa un pronome, unha escolla ben significativa, un deseo, semellante a que tamén nestes anos dá nome ao Sinn Féin irlandés, que no idioma non inglés, claro está, senón gaélico, significa nós, sós, porque mesmamente do que se trataba aquela altura por parte dos patriotas irlandeses era de defenderen o seu dereito de autodeterminación e de goberno face á metrópole inglesa. Nós, sós, Sinn Féin. Pois ben, nós, non por casualidade, é o título tamén desta nosa publicación en 1920, da que é director artístico Castelao e director literario Risco. Así que a nomenclatura está vinculada a este feito. Mais quizáis resulte máis comprensiva no sentido da extensión do termo a que empregamos aquí, xeración do 16, que está exactamente recollida de Ramón Vilar Ponte, que xunto co seu irmão Antón foi, como sabedes, o ideador e o promotor directo das Irmandades da Fala. Esta primeira asociación precursora e primeira célula de autoorganización galega, que non por casualidade porta no seu nome a propia lingua, a defensa da propia lingua, chámanse inicialmente Irmandades dos Amigos da Fala Galega. Pois ben, digo que estas Irmandades da Fala nacen igualmente non por casualidade no ano que representa ou que está situado no Ecuador da Primeira Gran Guerra, da Primeira Guerra Mundial. Entón, temos que lembrar que esta xeración, Antón, Ramón Vilar Ponte, todos os outros que antes citei, están moi atentos, están extraordinariamente atentos non só ao desenvolvemento do conflito bélico de proporcións dantescas, por iso se chamou, claro está, a Primeira Guerra Mundial, senón moi atento tamén aos cambios xeopolíticos que esta conflagración traería consigo. Estáse a falar na prensa destes anos do nacemento, como se dicía daquela, de novas patrias, isto é, do que diríamos hoxe, o nacemento, a constitución de novos estados. Desfaise o Imperio Otomano,
desfaise o Imperio Austro-Húngaro, recolócase, case que diríamos sísmicamente, o mapa político europeo. Checoslovaquia constitúese como Estado, Hungría como Estado, Polonia, Irlanda conquista a súa autonomía, Finlandia consegue desvincularse tamén tanto do Imperio do antigo, no seu momento Imperio Ruso, como de Suecia. De modo e maneira que esta recomposición total do mapa europeo conleva unha autonomización de todas estas nacións que o poden ser xa en exercicio, que o poden ser xa con estados constituídos, por tanto, cunha superestructura xurídico-política que dota de representación simbólica todos os seus actos, e tamén conleva esta reorganización política do mapa europeo o inicio de procesos de normalización lingüística que resultan modélicos para estes nosos patriotas e artistas e escritores, porque efectivamente o checo deixa de ser lingua B face ao alemán e comeza o seu proceso de normalización social, política, literaria, o húngaro exactamente o mesmo, o polaco exactamente o mesmo a respeito do ruso ou do alemán, ou o finés a respeito do ruso ou do sueco. Por tanto, hai, non por casualidade, nacen as Irmandades da Fala neste ano de 1916, que é realmente o ano inaugural do século XX galego, nin máis nin menos. E a segunda nomenclatura que aquí vos anotei, a xeración do Seminario de Estudos Galegos, é claramente carballana e tamén claramente castelaniana. En 1923 constitúese, nace aquí nesta cidade de Compostela este Seminario de Estudos Galegos, chamado a ser, xa desde a de primeirísima definición dos seus artífices, o grande centro científico, histórico e cultural da Galiza moderna. Fixadevos ben que Santiago era, utilizo terminoloxía da época, el templo del saber, la cuna universitaria, o non plus ultra, supostamente, da sapiencia concentrada toda nas súas aulas. A fundación, a creación deste Seminario de Estudos Galegos é unha contestación, ou supón unha contestación oblicua, mas unha contestación en definitiva á hostilidade e ao indiferentismo das institucións oficiais galegas, incluída a universidade, chamada por Castelao moi gráficamente ama de cría do caciquismo, e, por tanto, supón a afirmación dunha necesidade clamorosa, a necesidade de que a Galiza precisaba un outro órgano de estudo, de análise, de pescuda, de investigación en todas as ordes.